Ola, boas. Imos analizar as meninas, que era a última obra de Velázquez que nos quedara sen ver, vale? Entón, bueno, o contexto, o mesmo que vimos para o resto de obras de Velázquez, tedes aí no comentario que vos entreguei en clase un contexto máis ou menos desenvolvido, vale? Entón, é unha obra do século XVII e pertence xa á etapa final de Velázquez, vale? Importante recordar que en Velázquez tedes sempre que indicar se é a súa primeira etapa, aquela etapa na que el sobre todo o que facía eran obras tenebristas, que buscaban o naturalismo, moi influenciado polo seu maestro, que era Francisco Pacheco, ou o resto de obras xa da súa madurez e xa da súa etapa final, que se corresponden coa súa etapa na corte de Felipe IV. Recordade que vaise para a corte de Felipe IV, ali empeza a aprender moito dos cadros que atopa nas coleccións reais e despois, ademais, aproveitando o seu poder e o seu papel na corte, pois pode facer un par de viaxes a Italia. E claro, nestes viaxes é cando xa entra en contacto con toda a arte italiana, co Renacemento e empeza a evolucionar moitísimo a súa forma de pintar. No que se refire ás meninas, bueno, se vos acordades, sempre podes indicar que originariamente o nome era a familia de Felipe IV, pero hoxe en día xa lle quedou o nome das meninas, vale? As meninas é un termo portugués que fai referencia ás damas de honor que acompañaban as princesas, vale? Neste caso, refírese ás meninas, imos velo agora a continuación, a esas damas de honor que acompañan a infanta Margarida, vale? A filla dos reis, que é esa figura principal da obra. Entón, esta escena, pois parece unha escena que moi normal, moi posible dentro da corte. Se vos fixades, o que atopamos todo isto é o obradoiro de Velázquez, o propio Velázquez, vémolo aquí cara ao lado esquerdo, un pouco oculto detrás da táboa onde estaba pintando. Supónse que o que estaba a realizar Velázquez era pintar os reis. Fixadevos que vemos aquí, neses reflexos son Filipe IV e Mariana de Austria, os reis do momento, que estarían colocados á altura do espectador, de nós mesmos. Por eso Velázquez está mirando cara a eles e supónse que o que estaba facendo era retratalos. Que ocorre? Que nese momento entra na sala, interrompe este acto artístico o que dicíamos antes, a infanta Margarida, a filla dos reis, acompañada de todas esas meninas, vale? Esas meninas, fixádevos que unha está ofrecendo auga, outra estáse tamén reclinando cara a infanta, vale? Isto sí que nos dá a entender que son as meninas da infanta, vale? Entón, se vos fixades, vemos diferentes grupos. En primeiro plano, a infanta Margarida con estas dúas meninas, tedes no comentario recollido con calma como se chama cada unha desas meninas, quenes son cada un dos personaxes, vale? Eso miradeo, pero lóxicamente non é necesario que vos aprendades, vale? Bueno, que é o que máis nos interesa de todo isto, da composición das figuras, o que vos dicía antes, o propio Velázquez, vale? Non é tan habitual que aparezcan os pintores nas súas obras e menos dunha forma tan evidente, Outras veces poden aparecer o mellor máis escondidos ou camuflados dentro da temática. Interesante comentar que se vos fixades na túnica de Velázquez está xa aparece recollida a cruz de Santiago, esa cruz vermella, que engadiuse logo de que Velázquez pintase este cadro porque posteriormente, unha vez xa morto Velázquez, logra esa insignia. Creo que xa vos comentara que Velázquez, dende o inicio, intentou dignificar a figura do pintor, un pintor non só como un artesán, e dentro desa dignificación el dáballe moita importancia a ennobrecerse, a demostrar que os pintores eran
persoas relevantes dentro da corte, vale? Por iso, o rei Filipe, que sabía o interese, a preocupación de Velázquez en conseguir isto, cando se lle dá, cando pode entrar na Orde de Santiago, pois o monarca indica que se lle pinte a cruz tamén dentro deste cadro, vale? O punto de fuga da obra é esa porta aberta ao final, vale? Esa figura que temos aí é Xosé Nieto, unha das persoas relevantes da corte, e mediante esa porta aberta, pois vemos perfectamente o punto de fuga, é dicir, por onde continuaría ou hacia onde nos leva en profundidade esta obra, vale? Tamén, moi importante, como contraposto, aínda que non é un punto de fuga en sí, a imaxe no espello, que xa vos comentaba antes, que están reflectidos os dous monarcas, vale? Fixádevos que é algo moi importante e sempre debedes comentar das meninas o gran espazo que hai entre o espacio que ocupan en sí as figuras e todo o espacio que sobra. Se vos fixades case a metade do cadro, vale? Este espazo libre que hai, que aparte ensínanos eses cadros mitolóxicos que están no Obradoiro de Velázquez, incluso vemos perfectamente o teito, dá á obra unha sensación de efecto aéreo, vale? Se vos fixades a composición parece que está tomada dende unha perspectiva aérea, dende un punto de vista incluso un pouco máis alto, vale? Entón isto sí que é importante sempre destacalo. No que se refire á composición, unha composición, unha vez tratado o tema deste espacio aéreo, é central, onde vemos que a infanta Margarida é a que marca a composición e alrededor dela aparecen toda unha serie de personaxes que xa tedes comentados. No que se refire á luz, hai dous focos claramente vistos. Por un lado, a ventana, vale? Que vedes, se vos fixades ben, non vemos de toda a ventana, pero sí que vemos que por aí chega a luz, vale? Esa luz lateral, que sobre todo incide nestas figuras de primeiro plano, deixando as figuras de detrás bastante oscurecidas, vale? E o segundo punto de luz é a porta aberta, que é un punto de luz que ademais dá esa sensación de profundidade, como dicíamos antes, porque tamén é o punto focal, ese punto de fuga, vale? A paleta de cores é unha paleta clara, aquí xa vemos perfectamente que está abandonado todo ese tenebrismo inicial de Velázquez, fixádevos cantos cores en tonalidades claras, moi luminosos, con gran riqueza de matices e de cores, sí? Fixádevos o ben conseguido que están, por exemplo, os vestidos, o cabelo, todos os detalles, incluso tamén os detalles do can, vale? A pincelada de Velázquez xa nesa etapa da súa vida é unha pincelada moito máis longa, fluida, visible, vale? Claro, nós así nunha imaxe non o poderíamos ver, se nos achegásemos, como vos teño dito en outras ocasións, se estivésemos no Museo do Prado vendo a obra de cerca, poderíamos sí que vislumbrar esas pinceladas, vale? Bueno, por último, como sempre nos comentarios, tedes que explicar a temática. Entón, nunha primeira lectura iconográfica, podemos dicir que isto é o retrato da princesa Margarida e das súas meninas, que é o que vemos aí, vale? Ou tamén dicir que é un retrato da familia real, porque non esquezades que están aí incluídos os reis, vale? Sempre ese tipo de retratos, e máis na época en que estamos, sempre tiñan unha finalidade propagandística, vale? Tamén, seguimos un paso máis alá, podemos entender esta obra como unha homenaxe ao oficio do pintor, porque fixádevos a relevancia que se lle dá á propia figura, de Velázquez, a relevancia que se dá á propia figura de Velázquez, e moi importante, fixádevos onde está ubicado este cadro, que é, como vos dicía antes, o propio obradoiro do artista, vale? Onde atopamos a Velázquez traballando coa súa paleta nunha man,
na outra o pincel, é dicir, aquí o pintor, como vos dicía antes, Velázquez, pode que neste caso que estivese defendendo o seu traballo, é dicir, a súa profesión, vale? E defender esa sensación de pintor como artista, como un verdadeiro artista, como un intelectual, esa idea que se fora xa difundindo co Renacemento, pero que é certo que en España chegou moito máis tarde e tardou máis en calar, vale? Entón, Velázquez o que pode estar indicándonos é isto, que o artista non é un mero artesán, sino que é unha persoa, un intelectual, vale? Por último, podes destacar tamén como o espectador está integrado no cadro. Fixadevos que as propias miradas dos personaxes cara ao espectador dannos un protagonismo que noutras obras non atopamos, vale? Porque fixadevos que estamos situados, como vos dicía antes, xusto onde estarían os reis. Fixadevos no reflexo, vale? Bueno, e como sempre, proxección típica de Velázquez, que é un dos grandes representantes da historia da arte, que abriu novos camiños dentro da pintura, que a súa pincelada moi importante, tan marcada, abre novos camiños, como veremos no seguinte tema, que xa marcarán definitivamente o impresionismo, vale? Entón non podemos nunca limitarnos a decir que Velázquez é un pintor barroco, sempre temos que falar del como unha figura independente case en la que así que a circunscribimos no barroco, pero unha figura con moitísima importancia dentro da historia da arte.